Benvidos a este acto inaugural da segunda edición da Xornada Interuniversitaria Galega de Innovación Docente. O ano pasado fixemos a primeira edición na Universidade da Coruña, agora estamos aquí na Universidade de Santiago e quero con ilusión O día de hoxe de intelixencia artificial, comentarvos que non é nin tan intelixente nin tan artificial como normalmente se di. Somos distintos, pero ao mesmo tempo temos que ter unha linguaxe común na universidade. Pero es la misma materia, en dos lados distintos, ¿no? De introducir en tecnoloxía, non? Se destaca a importancia das transformacións que empoderen non só ao profesorado, senón tamén ao alumnado e propoñen unha reconfiguración das prácticas pedagóxicas que abordan estas desigualdades estructurais. Trabajo con personas con síndrome de Down, con segregación, saúde mental. También creados por nuestro alumnado en el aula, donde se hablaba, pues, de distintas temáticas relacionadas con la física. Por ejemplo, podéis ver ahí choques, unidades básicas de asistencia internacional o cualquier cosa. Despois de tantos años, porque decís que lleváis desde el 2015, aún os quedan ideas? Aulas parecidas a estas. Entón, o alumnado, con esta información, bueno, pues ten que construir un dispositivo que funcione. Un pouco los detalles máis prácticos. Podemos facer, podemos aplicar polarización, non? Si a onda é transversal.